que llenen hasta la mesa. Contribuir a conseguir objetivo de apoyar a profesionalización da artesanía, a comercialización do que se fai. De pouco vale facer cousas boas, se ao final non temos canles de comercialización axeitados. A divulgación, previo requisito para a comercialización, e apostar por unha artesanía máis innovadora. Sin dúbida, ese é o mellor escaparate do que significa a marca Galicia Calidade.